Titoriales do Convento presenta o stop motion. Que rayo é iso? Podo facelo eu? Pois claro, o stop motion é unha técnica de animación que consiste en simular o movimento de obxectos que en realidad non poden moverse. Como? Pois facendo un gran número de fotografías e manipulando o obxecto moi lixeramente entre cada unha delas. Posteriormente, esas fotografías se reproducen a tal velocidade que se crea a ilusión óptica de que o obxecto se pode mover por si mesmo. Ben, pois o primeiro sería ter unha historia, que, como vedes, pode ser dende o comezo do Quixote ata a verdadeira historia de Troia. Se cadra unha versión libre da verdadeira historia de Troia. Podes, por exemplo, adaptar un conto. Esta para ti, esta para ti, esta para ti, esta para mí. Tiñas razón, ratonciño. Conseguímolo entre todos. Pois é verdade, raposo. Chao, amigos. Despois de moito esforzo, lográmolo. Bueno, pois ao final a lúa sabía... ¡Queixo! Ou interpretar unha canción. Que veño o sono a levarme a un paraíso sen santos, nin guardiáns, nin purgatorio. Podes enviarlle unha mensaxe ao mundo. Ou simplemente explicar unha receta. Pois o seguinte é elexir o escenario. Pode ser un escenario real, calquer rincón da tua casa ou da tua clase. Ou ben, con un pouco de pintura e uns cantos elementos de xoguete, podes construirte un decorado dentro dunha caixa de cartón. Agora, tamén sirven unhas simples cartulinas e unhas nubes de algodón. Pois é o momento de deseñar e elaborar as personaxes. Unha opción é facelas de plastilina. Así, conseguirás que sexa moi fácil movelas e modificalas entre fotograma e fotograma. Tamén podes utilizar xoguetes ou monecos que teñas pola casa. Se son desmontables e articulables tipo Lego, moito mellor. Pero co stop motion podemos facer que calquer cousa se mova, dende uns simples lacasitos ata o mismísimo cubo de Rubik. Por facer, podes facer ata voar os teus amigos.
Resumindo, antes de empezar a facer realmente o stop motion, debemos procurarnos tres cousas: unha historia, un escenario e unhas personaxes. Cando as teñamos listas, xa podemos poñernos a facer fotos. Para contestar esas preguntas, ides ter que ver a segunda parte deste tutorial. Cuidado. Stop motion para cuarentenas. 2 de 2.